Reanudamos a sesión. Comenzo xustificando a inasistencia a este pleno da señora Barahona Martín e tamén saludo aos nosos invitados e especialmente saludo tamén aos alumnos do Instituto Enrique Murais de primeiro e segundo de bacharelato de A Pontenova. Benvidos ao Parlamento. E comenzamos co turno de preguntas ao presidente, debate acumulado, en concreto da pregunta de doña Ana Belén Pontón Mondelo e de don Luís Villares Naveira. Comeza, polo tanto, preguntando doña Ana Belén Pontón Mondelo, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Cando queira. Denlle voz ao escano da señora Pontón. Moi bo día e moitas grazas, señor presidente. Señor Feijóo, a democracia é moito máis que ir votar unha vez cada 4 anos e a cidadanía galega está facendo un exercicio de democracia real cando lle din ás rúas que nin a vostede nin ao Partido Popular ninguén lle asinou un cheque en branco para gobernar en contra das maiorías sociais. E ante o malestar que se expresa nas rúas, cal é a súa resposta como presidente da Xunta de Galiza? Escoitar, tomar nota, iniciar un proceso de diálogo con esos sectores? Nada diso, señor Feijóo. Fai xusto o contrario, responde con máis prepotencia e chulería. Manifestación histórica da sanidade pública. Vostede responde aprobando a súa contrarreforma sanitaria. Os traballadores e as traballadoras da Xustiza manteñen unha folga indefinida. Vostede é incapaz de chegar a un acordo e colapsa un servizo básico para a cidadanía. Pero que curioso, o señor Rajoy si consigue acordos con outros traballadores con incrementos de até 720 euros ao mes dos seus salarios. As mulleres protagonizamos un 8M masivo, pero vostede segue financiando os centros que segregan por sexo amparándose nesa lei Wert que vende a avalar o Tribunal Constitucional. Menuda contribución á igualdade. Lembrolles que tamén era legal no seu momento que as mulleres non puidéramos votar ou non puidéramos divorciarnos. Todo, desde logo, moi legal. Un machismo legalizado. E queremos saber cal vai ser a súa aportación despois deste 8M, seguir con ese machismo legalizado ou defender un ensino coeducativo. E, por último, as persoas pensionistas tamén reclaman pensións dignas, pero o Partido Popular pola mañá dilles que non hai cartos para as pensións, pero por as tardes anuncia que van a gastar 10.000 millóns de euros máis en armamento militar. Unha auténtica burla ás e os pensionistas deste país que xa teñen a segunda pensión máis baixa do Estado. E nesta Cámara, hoxe mesmo, vostede vai votar en contra de subirlle as pensións non contributivas ás 40.000 galegos e galegas que teñen que vivir con 377 euros ao mes. E despois de votarlles que non, sairá pola porta, subirase no seu coche oficial e quedarase tan pancho, porque, en fin, a vostede isto non lle preocupa. Unha vez máis prefire defender a Rajoy antes que a xente deste país e vota en contra dunha iniciativa do BNG que só pretende defender pensións dignas para o noso país. Pero mire, señor Feijóo, non se equivoque, porque esta prepotencia e este desprezo co que vostede trata a quen pensa diferente vai volverse contra vostede, porque non pode desprezar a todo o mundo todo o tempo. E por todo isto, desde o BNG, preguntámoslle que medidas vai adoptar ante o clamor social que hai no noso país para defender igualdade real, unhas xustizas sen discriminacións, pensións dignas e, desde logo, futuro para a nosa xente. Moitas grazas. Gracias, señora Pontón. Pregunta de don Luís Villares Naveira, do Grupo Parlamentario de En Marea. Sí, moitas gracias, señor presidente. Señor Núñez, hai 15 días propuxémoslle
con esa retranca que a vostede tanto lle gusta, que nomease a Jordi Évole deputado honorario deste Parlamento, a ver se así tiñamos máis sorte e as preguntas que vostede non lle contestaba a oposición, polo menos lles contestaba a ese xornalista. A ese xornalista, porque os xornalistas e as xornalistas do noso país non teñen mellor sorte que os grupos da oposición. E non a teñen porque a mesma semana pasada vostede lles dixo que non tiña categoría para contestar as súas preguntas e para darlles explicacións, se non eran simplemente membros de xornalismo que tuvesen programas de televisión en Madrid. Estabanlle preguntando por algo moi sinxelo de contestar, e era que delegado de goberno lle dera vostede a información, que delegado de goberno lle dera vostede as fotos que tiña con Marcial Dorado. A pregunta é ben fácil. Pode vostede contestala aquí se o desexa, e pode contestala porque, ademais, os servicios xurídicos da Cámara dixeron nun informe que emitiron onte que vostede podía contestar cousas diferentes das preguntas que lle se fixesen. Polo tanto, está perfectamente legitimado xurídicamente para facelo. A vostede faltanlle explicacións e sobralle indiferencia, e por iso isto deberá cambiar desde este momento nesta mesma Cámara, porque nos debe moitas explicacións. Para empezar, tamén outra pregunta que quedou no aire outro día, se vostede se iba a disculpar ou non por ter chamado a todos os galegos e a todas as galegas contrabandistas, porque foi algo que fixo tamén nun medio de comunicación e que na Cámara, sede da Soberanía Popular de Galicia, debería de vostede explicar. Seguramente non quixo decir eso, seguramente non o quixo decir, seguramente non. Pero se foi así, deberá vostede explicarlo, deberá vostede, nese caso, rectificar ou ratificarse, o que vostede escolla. Ten vostede moitas preguntas que deixase contestar, moitas preguntas. Vimos aquí a preguntarlle por un clamor cidadán que se expresa nas rúas, moitos clamores últimamente, entre eles o clamor pola igualdade. Silencio. O clamor pola igualdade de milleiros de mulleres que saliron o 8 de marzo a manifestarse pola igualdade entre mulleres e homes. Vostede mofouse da folga que iban facer e elas contestaronlle a vostede e a todos que son como a vostede que non hai nada que poda parar hoxe en día a igualdade das mulleres e que había ademais moitos motivos para clamar pola igualdade. Para empezar, unha fenda salarial do 29% entre mulleres e homes, a seguir por uns teitos de cristal que impiden que xente como investigadoras como María de la Fuente non podan seguir a súa progresión científica polo simple feito de ser máis, que ademais reclamaban non ser invisibilizadas por máis tempo durante os coidados familiares e ademais reclamaban tamén poñer dunha vez por todas fin a todas as violencias machistas e a toda a complicidade machista. E que está facendo o Partido Popular, que fai vostede para acabar con esas situacións de desigualdade? Porque suprimiu, aínda non fai nin 2 meses, os servicios de atención psicolóxica nos xulgados do noso país para as vítimas, utilizado no 95% polas vítimas de xénero. Por que o ano pasado vostede encubriu actitudes como a de Baltar, que todas e todos escoitamos nos medios de comunicación, como ofrecía un posto de traballo na Deputación a cambio de sexo? Vostede non ten opinión e a vostede só lle resulta indiferente na loita pola igualdade que as mulleres e homes deste país manifestaron. Moitas gracias, señor presidente. Gracias, señor Villares. Recórdolle, señor Villares, co asunto do señor Baltar, que vostede menciona, xa foi tramitado pola Xusticia e foi archivado. E vostede desto debería saber, é que volver sobre un asunto desto, por favor, é que volve, eu non é que me quera meter nesto, pero hai algunha cousa que, válgame Dios, por favor. Resposta do presidente da Xunta. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Efectivamente, señora Pontón, a democracia consiste en algo máis que en votar cada 4 anos. A democracia consiste tamén en respetar o que os galegos dicen durante 4 anos. É importante, en consecuencia, saber que a democracia consiste en respetar os resultados. E iso creo que a todos nos debe de influir no momento en tomar postura e decisións. Señoría, fai 15 días contesteille na mesma liña que vou a facer hoxe. Cada vez que hai unha manifestación ou un conflicto na sociedade galega, o que debe facer calquer goberno é escoitar. Escoitar a toda a ciudadanía galega que se manifesta na rúa e, por suposto, tamén ser respetuoso coa maioría da ciudadanía galega que decide non manifestarse na rúa. Xa lle dixen na sesión anterior que nós respetamos os dereitos constitucionais, o dereito de folga e o dereito de manifestación. Nós somos
un goberno constitucional. Respetamos os dereitos constitucionais a pesar de que haxa grupos na Cámara donde respetan só a parte da Constitución que lles interesa. Por suposto, vamos a seguir escoitando os argumentos da ciudadanía. Todos. Os argumentos da ciudadanía que nos parecen correctos, que nos parecen posibles atender as súas demandas, o facemos. Aqueles que non nos parece posible atender as súas demandas, damos a cara e os explicamos. Neso consiste a democracia, señora Pontón. En non pensar que sempre teñen a razón os nosos e que teñen a sin razón os seus. Neso, para iso, xa está outros partidos políticos, por certo, no que vostede milita. Señoría, no que fixemos en materia de igualdade, en primer lugar, foi aprobar a primeira lei de igualdade que tuvo Galicia. E ser o goberno pioneiro a nivel nacional de moitas das decisións en materia de igualdade. Por exemplo, o primeiro plan de conciliación e corresponsabilidade aprobou neste goberno. Por exemplo, o primer plan de igualdade da Administración Xeral aprobou neste goberno. Por exemplo, a formación e igualdade do personal ao servicio da Administración Autonómica aprobamos o goberno. E, por exemplo, este goberno é o primeiro que decide personarse en todas as causas xudiciais sempre que haxa violencia machista con resultado de morte. Este goberno vai a seguir traballando dende o principio, dende a educación. O primeiro plan de actuacións para a igualdade nos centros educativos aprobou neste goberno. A primeira asignatura de configuración dentro da igualdade de homens e mulleres, tanto en formación profesional como en educación secundaria, plantexou neste goberno. E agora estamos traballando con outra asignatura de libre configuración no ámbito do bacharelato. Comentamos e comprometemos volver a presentar un novo plan, o Plan Galego de Conciliación e Corresponsabilidade 2018-2020. Isto é o que fai o goberno. Por certo, señoría, tráeme vostede a sentencia do Tribunal Constitucional. Por unha parte, exixe que cumplamos os dereitos constitucionais, pero por outra parte, cando hai unha sentencia do Tribunal Constitucional que vostede non lle gusta, simplemente é algo impropio. Pero mira, a sentencia do Tribunal Constitucional dos colexios no que os pais libremente levan os seus fillos e as súas fillas, pois está en algúns países que non son dubidosos desde o punto de vista democrático. Son os mesmos dereitos que están en Francia, en Alemanha, no Reino Unido, nos Estados Unidos de Norteamérica, en Australia, en Nova Zelanda, en Irlanda. E, por certo, tamén no BNG e no PSOE. Porque o BNG e o PSOE, cando gobernaban en Galicia, estaban a favor de esos colexios e por eso sempre puxeron diñeiro nos presupostos para concertalo. Señora Pontón, verdad que non é correcto manipular de forma constante e continuada os galegos e ocultándolles esa información das súas propias decisións? Cando vostedes gobernaban, a fenda laboral era superior a da agora. Cando vostedes gobernaban, as mulleres iban ao paro. E, cando gobernamos nós, hai 7.000 mulleres menos en paro e 7.000 mulleres máis afiliadas á Seguridade Social. Señoría, esos son os datos. Por suposto, señoría, que quedan moitas cousas por facer. Claro que sí. En materia de xustiza, dice vostede que nós non aceptamos as propostas, nós aceptamos todas as propostas. Melloramos as condicións laborais, melloramos as condicións económicas, dialogamos e amosamos unha postura flexible. Estamos cumprindo estrictamente o que acordamos no Parlamento. No Parlamento acordamos que os funcionarios da Administración de Xustiza en Galicia cobraran por riba da media das comunidades autónomas. Neste momento, a oferta laboral da Xunta o sitúa dentro das 5 primeiras comunidades autónomas de maior salario. E, ademais, ofrecimos aos sindicatos unha cláusula de seguridade e de garantía para que, se en algún momento hai outras que empezan a cobrar máis, en Galicia incrementaremos esas retribucións. Señora Pontón, por que non está de acordo nin siquiera co que vostedes votan? Cal é o problema, señora Pontón? O problema é que se vostedes fan unha cousa correcta e se facemos nós non é correcta. Señora Pontón, vostede estivo durante moito tempo valorando e pulsando a tecla sí dos presupostos do Estado. Nesos presupostos do Estado nada máis e nada menos que por primeira vez se conxelaron as pensións. E agora resulta, señoría, que nós chegamos ao goberno con dúas garantías. Primeiro, garantir a viabilidade das pensións. Segundo, incrementar as pensións. E terceiro, señoría, as propostas que neste momento estamos barallando é, para o 56% dos galegos, incrementar as pensións por riba do 0,25%. E para o 10% dos galegos,
baixar os seus impostos para que non teñan que pagar o imposto da renta ás persoas físicas. É dicir, que o 66% dos galegos no ano 2018 ou cobren máis pensións que os anos anteriores ou paguen menos impostos que os anos anteriores. Cando vostedes gobernaban, se conxelaban as pensións. Mire, señoría, vostede comprenderá, señor presidente, que é moi difícil contestar e tomar en serio a un portavoz de un grupo que simplemente non me fai ninguna pregunta, simplemente sesión tras sesión o que me fai unha serie de imputacións para él e a súa forma de entender. O que ocurre é que hai algunhas persoas aquí que creen que son portavoces da maioría do povo e nin siquiera son portavoces do seu grupo. E iso, como é natural, produce algúns problemas. Señor Villares, se o seu grupo non o admite de portavoz, que quere que faga el? Sabe por que non o admite de portavoz? Porque se avergoña das súas intervencións. E sabe o que ocurre no Parlamento galego? Que o Parlamento galego é un pouco, e ten unha cámara, un pouco de respeto hacia os compoñentes da Cámara. Sí, señor Villares. Eu comprendo que vostede fala de clamores nas rúas e que non escoito os clamores nas rúas. Dende logo nós vamos a condenar sempre o vandalismo na rúa, sin ninguna dúbida. Os cidadáns teñen dereito a manter as súas propiedades, vehículos ou outras na rúa de forma segura. E nós temos dereito, señoría, a que a policía, cando quera identificar unha persona, non utilice o seu carné de parlamentario para exercer a súa laboura parlamentaria durante os actos de vandalismo. É así, señor Villares. Señor Villares, ten vostede unha posibilidade. Vai a tomar algunha decisión como portavoz do seu grupo? Gracias, señor presidente. Vai a recuperar a dignidade desta Cámara despois do que ocurriu cunha diputada do seu grupo? Señor Villares, déixese de clamores nas rúas e actúe, si quere, como algún diputado que teña un mínimo de prestigio. Obrigado, moitas gracias. Réplica, señora Pontón. Señor Feijóo, eu desde logo creo que é vostede quen se confunde en relación co que significa a democracia, porque a democracia non significa que os cidadáns lle deran a vostede un cheque en blanco para facer o que lle pete no seu goberno e ir socavando cada vez máis e máis dereitos da cidadanía. E está claro que vostede non quere escoitar o que as persoas lle están dicindo na rúa, e cando hai un clamor social, unha efervescencia social como a que estamos vivindo neste país, significa que as cousas non están ben e o seu goberno ten a obriga de rectificar e de escoitar. Xa nos dixo vostede como concibe a igualdade, falseando a realidade da situación laboral das mulleres. Porque vostede, señor Feijóo, que é un experto en manipular e torturar as estadísticas, debería de saber que hoxe hai menos mulleres ocupadas que cando vostede chegou á presidencia da Xunta e que, sin embargo, hai máis mulleres en paro e moitas máis mulleres precarias. Por lo tanto, non sei que motivo teñen as mulleres deste país para confiar en alguén que falsea a realidade. E debería tamén saber por que se produciu un cambio nesa brecha salarial. Non porque mellorara a posición laboral das mulleres, sino porque houve unha devaluación de todos os salarios. E un presidente responsable coa igualdade estaría moi preocupado ao ver que nestos 3 últimos anos volve medrar a brecha salarial das mulleres. Pero xa sabemos que iso a vostede nin lle ocupa nin lle preocupa, porque ten a cabeza noutro lado e non, desde logo, na situación que viven as mulleres deste país. Tamén nos acaba de demostrar que a súa cabeza non está en como mellorar a situación dos pensionistas que temos en Galiza, as segundas pensións máis baixas. Temos a moitas persoas que sobreviven con uns ingresos que están por debaixo do umbral da pobreza. E a todos eses o que vostede lle ten que decir é que o que propón Rajoy é o que propón Feijóo.
e que a vostede lle parece suficiente un miserento 0,25 nun país no que a maioría dos nosos pensionistas teñen unhas pensións que están nuns niveis que os sitúan por debaixo do umbral da pobreza. Creo que os galegos e galegas se merecen un presidente a tempo completo que teña a súa cabeza neste país e que, desde logo, antes de apretar o botón, pense nas súas consecuencias. Hoxe neste pleno presentamos unha proposta do BNG, unha proposta na que queremos mellorar as pensións. E mellorar as pensións significa decir que todas as reformas que fixo o Partido Socialista e o Partido Popular, que están precarizando o mercado de traballo e roubando dereitos, son un problema de futuro. Pero tamén ten na súa man mellorar aquelas pensións máis baixas como son as pensións non contributivas. Estamos falando de 40 millóns nun orzamento que supera os 9.000. Creo que é un problema de vontade política, é un problema única e exclusivamente de ter xestos que permitan recuperar ese poder adquisitivo das pensións. Vostede, señor Feijóo, decide que botón quere apretar, si o non de seguir mantendo unhas pensións inxustas ou o si de decirlle ás pensionistas que están na rúa que escoitamos, tomamos nota e vamos a defender o seu dereito a unhas pensións dignas. Gracias, señora Pontón. Réplica, señor Villares. Moitas gracias, señor presidente. Señor Núñez, vese que está vostede moito máis cómodo preguntando que contestando. Pero esta é a sesión de control ao goberno, polo tanto, nos preguntamos e vostede contesta. Pode non contestar, pero non se disculpe e non se esconda detrás das súas propias preguntas para non contestar as que lle facemos nós. Dice vostede que non lle facemos ningunha pregunta. Aquí lle vai unha pregunta ben clara. Que delegado do Goberno ou co membro da delegación do Goberno lle pasou vostede a información do sumario das súas fotos con Marcial Dorado? Tan frágil ten vostede a súa memoria que non pode contestar esa pregunta? Non sabe a resposta ou non quere dar a resposta, pero hai unha pregunta ben clara, verdade? E está formulada. E, ademais, os servicios xurídicos da Cámara dicen que pode contestala sin ningún problema, que non existe ningún tipo de incompatibilidade co regulamento en que vostede conteste iso. Tamén vostede pode contestar, porque lle fixo unha pregunta ben clara, se vostede ratifica ou rectifica as súas palabras onde chama contrabandistas a todas as galegas e a todos os galegos. É unha pregunta ben clara que podería ter unha resposta ben clara, ratifico ou rectifico. Polo tanto, é ben sinxelo. É ben sinxelo. Se vostede non o quere facer, será porque está incómodo contestando as preguntas. Cando falamos de explicacións, sí, pedimos explicacións por moitas máis cousas, derivadas da súa posición como xefe do Executivo e de presidente do Partido Popular. Claro que o facemos. Non lle gusta que lle preguntemos por determinados casos? Preguntémoslle por outros, porque, afortunadamente, o Partido Popular de casos anda sobrado para que nos lle preguntemos. Por exemplo, caso Campeón, foi condenado fai apenas 2 meses un diputado do Partido Popular que non se sentaba lonxe de onde está hoxe vostede sentado, por prevaricación. Aínda vostede non nos deu a súa opinión sobre o tema. O alcalde de Palas está condenado por prevaricación e por acoso á secretaria do Concello e sigue hoxe de alcalde gracias ao apoio do Partido Popular e os seus concelleiros no Concello de Palas de Rei. E non me dá igualdade da que vostede dixo tomar nota das manifestacións do 8M. Vai vostede facer algo para mudar esa situación? Gracias, señor presidente. Gracias, señor Villares. Turno de peche desta pregunta, señor presidente. O malo que van a sacar. A grandeza da democracia, señora Pontón, é que queda reflexado que cada un di en cada momento. Sí, señora Pontón, sí. Vostede acaba de acusarme de que falsei os datos do paro e que cando eu cheguei había menos paro femenino que agora. Voulle dar os datos. Se sei que a vostede lle é igual, pero os galegos e as galegas sobre todo lle vai interesar. Mire, o número de mulleres en paro cando eu cheguei ao goberno eran 113.955. Agora son 106.174, é dicir, 7.781 mulleres menos en paro.
Volveu a vostede decir que había máis afiliadas á Seguridade Social que agora. Cando chegamos ao goberno, o número de afiliadas á Seguridade Social eran 465.000. Agora hai 472.000. É dicir, 7.126 afiliadas máis á Seguridade Social que agora. Señora Pontón, deixe de manipular a todo o mundo. Incluso manipula os datos da Seguridade Social e os datos do paro. Señora Pontón, é moi difícil tomarse en serio algunha proposta das que vostede trae. Señora Pontón, que se cree? Que nós non temos pensionistas na casa? Se cree que nós somos un conxunto de marcianos que chegamos aquí ao Parlamento pola mañá e nós non temos os que tiñamos pais ou os que temos nais e non sabemos o que cobran e como se mobilizan as súas pensións? Parece que solamente vostedes teñen pensionistas na casa, señora Pontón. Entón, de que está a falar? Está a falar de que o maior número de mulleres e de homes maiores que votan a este partido non sabemos como viven a nosa xente, como viven as nosas familias. Señora Pontón, deixe de utilizar a demagoxia de forma continuada. Señora Pontón, claro que nos gusta que a xente poda cobrar máis as pensións, por suposto. Pero o primeiro que tivemos que facer foi blindar as pensións. O 29% total do gasto de España é pensións públicas. O 29% de todo o que se gasta de todas as administracións públicas. Sabe este ano canto se incrementaron as pensións solamente para atender os novos pensionistas? 3.000 millóns de euros, sin imputar a revalorización. Sabe canto pagamos de pensións cada ano? Perdón, cada mes. Máis de 10.000 millóns de euros, máis do presuposto que ten Galicia para todo o ano. Señoría, sabe cal é a situación que me atopei eu cando cheguei ao goberno no que vostede apoiaba? No ano 2009, por cada novo pensionista, en Galicia se destruían 7 empregos. Agora, por cada novo pensionista, en Galicia se crean 6 empregos. Esa é a gran diferencia entre as súas políticas e as nosas políticas. Por que manipula tanto pensando que a xente non ten información ni información? A pensión de xubilación media en Galicia se incrementou dende o ano 2009 un 28,6%, de 698 euros a 900. E o conxunto das pensións, é dicir, xubilación, viuvez, orfandade e incapacidade, se incrementaron en Galicia un 26,7% dende o ano 9. Por que vostede non pide disculpas por apoiar un goberno que por primeira vez na historia democrática española congelou as pensións? Deso probablemente seguiramos falando na seguinte pregunta. Señora Pontón, lamentablemente non estuvo moi afortunada en ningún dato. Non deu unha sola verdade á Cámara, ningunha. É curioso que unha diputada poda vir á Cámara a decir unha cousa, ata os rapaces e as rapazas deste instituto estarán a falar. Pero como é posible que diga que o paro femenino sube cando o paro femenino baixa? Volvemos outra vez a non distinguir as subas e as baixadas, as sumas e as restas. En nos institutos isto xa se leva aprendido dende primaria, señora Pontón. En todo caso, cando falamos de clamores sociales, por que non atenden vostedes o clamor social da prisión revisable? Por que non atenden? Ese clamor social non interesa. Verdad que non interesa, señorías, das mareas de Podemos e do BNG? Ese clamor non interesa. Por que non atenden sociales o clamor de Cataluña en defensa da lei, da Constitución, do Estatuto? Por que, en vez de ir de socios coa CUP, por que non atenden ese clamor social? Por que non atenden o clamor social dos pais e das nais que simplemente están pedindo xustiza? Nós, dende logo, vamos a atender todos os clamores sociais. Hacemos un llamamiento a toda la ciudadanía a una primavera de movilizaciones. Es fundamental que se dé la batalla en la calle. Señor Villares, o seu líder, señor Echenique, pide isto. Probablemente a súa compañeira, señora diputada, entendeu perfectamente o que quería decir o señor Echenique. E o sábado pola noite en Santiago salieron á rúa unha serie de persoas simplemente co interés de vandalismo puro, do cual me avergoño como diputado nesta Cámara.
señor Villares, que vai a facer en relación con esa deputada? Que decisión vai a tomar para devolver a dignidade a esta Cámara? Señor Villares, comprendo que vostede non ten ninguna capacidade para responder, pero eu por si acaso lle contesto. Mire, comprendo que cando hai 2.500 inscritos e acuden 250 é moi duro. Señor Villares, imagínese vostede que convocamos o Partido Popular e me ven un 10% dos membros que conforman o órgano. E ademais nin siquiera me ven os meus compañeiros diputados a ese órgano de goberno no que eu presido. Señor Villares, nin os deputados desta Cámara, nin os deputados de Madrid o toman en serio como portavoz. E preocúpame. Preocúpame, señoría, que non pode exercer de portavoz nin siquiera dos deputados e das deputadas que ten o seu carón. Agora ben, non é de extrañar que se mesture todo, a xustiza, a sanidade, a igualdade, as pensións, o que faga falta. O importante é exclusivamente montar un lío tras outro lío. Mire, nós respetamos moitísimo máis as manifestacións do que vostedes respetan as urnas. E desde logo vamos a seguir traballando para que así sexa. Non siga vostede burlándose dos traballadores da xustiza. Deberían de ter vostedes un respeto hacia os traballadores da xustiza, que van a incrementar as súas retribucións entre 3.000 e 4.000 euros máis o ano. Eso é, para moita xente, 2 mensualidades máis. Comprendo, señoría, que eso a vostede é igual, está instalado nun plantexamento que máis dá como vai ao pobo, se vostede non é capaz nin siquiera de conectar con el. Señor Villares, con todos os respetos, mire que fago todo o interese por atendelo. O problema que vostede ten cada día é que cada vez ten menos xente coa tenda. Non se preocupe, o presidente da Xunta, mentras vostede siga de portavoz, polo menos de sí mesmo, o vai a seguir atendendo. Gracias, señor presidente. Pregunta de don Xoaquín Fernández Leizaga, portavoz do Grupo Parlamentario Socialista. Silencio, silencio. Bueno, querida, vamos a saber a ver cuál é a cuestión, señora Pontón. Sí, cuál é a cuestión? Exercicio dos dereitos democráticos que este regulamento nos concede e que, por lo tanto, forman parte do marco que todos os deputados e deputadas temos que respetar. Hai unha previsión no artigo 77.2 que di que en calquer momento do debate se pode pedir ao presidente que lea algún documento para aclarar algunha cuestión. Entón, como aquí se nos acusa de mentir e os datos da EPA din que hai máis paradas e máis ocupadas, pídolle á presidencia do Parlamento que lea este informe onde constan os datos da EPA sobre mulleres ocupadas, mulleres paradas e actividades. Porque é moi grave que o presidente se dedique a difamar alegremente sesión tras sesión e, por lo tanto, pídolle que lea estes documentos. Conozco ese artículo. Gracias. Pregunta de don Xoaquín Fernández Leizaga, portavoz do Grupo Parlamentario Socialista. Silencio. Perdón. O reglamento di que en cualquier momento se pode pedir esa observación. Eu o único que fixen foi recollela. O di o reglamento. Perdón, non vamos a discutir este tema. Silencio. Isto non é ningunha administración, é o regulamento. E o regulamento... Non vou a discutir ese asunto. O único que collín foi un papel dun documento que a mí se me entrega. A valoración dese documento do fai despois a presidencia. Pero en principio eu atendo o regulamento. E o regulamento contempla eso. E punto. E acabouse o tema. E agora acabouse o tema. Non ten outra discusión este asunto. Señor Leizaga, a súa pregunta, cando queira. Sí. Está ben. Non sei se teño que pedirlle tamén permiso ao señor Tellado para empezar, pero en todo caso,
Gustaríame aclararlle aos alumnos do instituto que a primaria non se fai nos institutos, para que queden tranquilos, non? Señor presidente, hai 670.000 persoas en Galicia de máis de 65 anos e seguramente a maioría, según indica o CIS, pois votou por vostede. Pero tamén ten que saber que están enfadados, non? Están moitos mobilizados, en todo caso molestos, perplexos, porque nun contexto de recuperación económica continuada desde hai máis de 3-4 anos, pois as súas necesidades non son atendidas, non? As pensións precisan ser sustentables financieramente a medio e longo prazo, sabémolo todo, pero tamén teñen que ser, sobre todo, sustentáveis social e políticamente, e para iso teñen que ser xustas e teñen que ser dignas. Teñen que facer xustiza a unha vida de esforzo e teñen que permitir vivir dignamente os últimos anos de vida. E iso que fai que sexan tamén sustentáveis. E os pensionistas están enfadados co señor Rajoy porque resulta que ano tras ano, despois de vender a recuperación económica que está tendo España, que é innegable, pois a súa pensión sube un 0,25% ano tras ano. E sabe que iso significa, señor Feijóo? Que se un pensionista empeza a cobrar 1.000 euros con 65 anos, cando chega aos 85 con unha inflación do 2%, a súa pensión sería de 700 euros reais, unha perda de poder adquisitivo do 30%, no momento en que máis o necesita. Eso para nós é absolutamente inaceptable. E en Galicia, esta deriva máis preocupante porque as pensións medias, como ben sabido, están entre as máis baixas de España. Lugo e Ourense son as únicas provincias españolas en que a pensión media a 1 de febreiro de 2018 está por debaixo dos 700 euros. E para os pensionistas que teñen máis de 80 anos, a pensión media ronda os 600 euros por mes, e para as mulleres menos aínda. E a nós esta situación nos parece inaceptable. E me gustaría que o presidente da Xunta de Galicia nos dixera tamén que é unha situación inaceptable e que vai a facer todo o posible para que se revaloricen as pensións de acordo co IPC e que nos explicase tamén que pensa facer para que esa posición poida ser maioritaria no seu partido e, por tanto, garantizar que o goberno do que el apoia, pois que vai a estar nesto. Pero falemos tamén das súas responsabilidades directas en relación coas políticas para os maiores. Os pensionistas en Galicia, o que nos din, cando falamos con eles, nós tamén temos persoas maiores, non? Que están no noso partido, que son familiares de moitos de nós, nos din que é imposible atopar plaza nunha residencia. Nos din que despois de 8 anos é moi difícil conseguir praza nunha residencia aínda privada. Pode dicirlle a este Parlamento cantas plazas públicas de titularidade autonómica hai en residencias en Galicia. Pode dicirlle que as listas da Garda para residencias públicas ou de financiamento público en Galicia superan o número de plazas que están disponibles. Pode dicirlle que temos plazas concertadas ou públicas en media por debaixo das comunidades autónomas españolas. Pode dicirlle que necesitaríamos 12.000 plazas máis, incluídas as privadas, para estar na ratio que recomenda a OMS do 5%. E esta ratio, por certo, está cuberta en algunhas comunidades autónomas. Castela e León, gobernada polo Partido Popular, pero tamén en Asturias, ou en Extremadura, ou en Castela-A Mancha. Por tanto, é posible facelo, señor presidente. Atopar plaza nunha residencia pública é hoxe en Galicia autonómica unha quimera. Atopar plaza concertada é unha misión imposible. Nunha privada é caro e moi difícil. Por tanto, este é o horizonte que está ofrecendo aos pensionistas galegos nas súas responsabilidades. Depende de vostede, despois de 8 anos de goberno. E vostede prometeu hai un ano 7 novas residencias nas áreas urbanas en Galicia. E nos pode explicar tamén que pasou no 2017 e que ten previsto facer no 2018, porque nos orzamentos non vemos ningún euro para isto. E iso nos preocupa terriblemente. Por tanto, señor Feijóo, ten que decirnos como fixo avanzar as 7 residencias públicas prometidas hai un ano no tempo transcurrido até agora e que pensa facer nos próximos meses. Gracias, señor Fernández Leixaga. Resposta do presidente da Xunta.
Moitas gracias, señor presidente. Claro que antes da secundaria está a primaria, señor Leiceaga. Antes incluso están as escolas infantís. Por eso o que fixemos é pasar de 12.000 prazas de escolas infantís a 24.000 prazas de escolas infantís. Eso é exactamente o que fixemos. Señoría, empeza ben a pregunta. Primeiro, un socialista acepta que a recuperación económica é evidente. O cual quere decir que tuvemos que recuperar a economía despois dos gobernos do Partido Socialista. E despois tamén ven a decir, señoría, saben a preocupar vostede polos maiores, o cual tamén é, sin ninguna dúbida, algo moi interesante. Porque a esquerda neste país, probablemente, perdone, porque vostede non debería de escoitar isto como directo, implicado, pero a esquerda deste país, sobre todo a esquerda nacionalista e rupturista, o que sempre dice que o Partido Popular gaña as eleccións porque nos votan os maiores. E agora resulta que a esquerda lle preocupa aos maiores. Benvidos, falemos dos maiores. Falemos do 24% da población galega, que para nós, sin dúbida, é clave nas nosas políticas económicas e sociais. Falemos diso, señoría. Temos máis recursos para as políticas maiores que nunca en ningún presuposto da Xunta de Galicia en 30 anos. Hai unha cifra récord de atención a maiores en dependencia que nunca tivo Galicia dende que se aprobou a Lei de Dependencia. Temos a maior rede de prazas públicas ou financiadas con fondos públicos dende que existe a comunidade autónoma. E vamos a seguir fomentando o envellecemento activo. Señoría, solamente cun dato podía contestarlle. Que fan vostedes polos maiores? Cando vostedes gobernaban en plena bonanza económica, presuposto 213 millóns de euros. Agora, todavía saindo da crise, 413 millóns de euros. É dicir, un 93,5% máis que cando vostedes gobernaban. Esta é a primeira resposta, señoría. Prazas atendidas. Cando vostedes estaban no goberno, 14.000 dependentes. Agora, 55.593. É dicir, 4 veces máis. Ratio de cobertura da media nacional. Señoría, temos unha ratio de cobertura en dependencia do 83,5%. En España, do 75,9%. Prioridade nos servicios profesionais fronte ás prestacións económicas. Casi 12 puntos máis que a media de España. Teleasistencia, axuda no fogar, xantar na casa, programa digital. Sabe vostede que non hai lista de espera, por exemplo, para teleasistencia? Sabe vostede que hai gobernos das mareas de Podemos e do Partido Socialista que non utilizan as horas que financiamos no fogar na casa? Que simplemente non as utilizan, nin as piden, nin as solicitan, nin atenden os seus maiores cos cartos da Xunta. Mire, señoría, residencias, que vostede me fala delas, pois incrementamos un 59% máis as prazas. Cando chegamos ao goberno, 6.900 e agora 11.100. Un 59% máis. Antes de xullo vamos a abrir 180 prazas máis. En esta legislatura temos o compromiso de 900 prazas máis. Eso é o resultado, señor Leiceaga. Que fixemos durante este tempo? En primer lugar, poñernos de acordo cos concellos para poder edificar. Sabe vostede que hai concellos que nin teñen plan xeral de ordenación urbana. E o seguinte que vamos a facer é licitalas este ano 2018. Por lo tanto, señoría, claro que me preocupan as pensións, sobre todo as pensións máis baixas. E por eso as pensións máis baixas, as de viudedade e as pensións máis baixas teñen que subir por riba do que propón o goberno. Pero onte vostede votou non o presuposto do Estado onde se van a incrementar as pensións por riba do 0,25. Sí, señoría, nin siquiera a que se aproben os presupostos do Estado con independencia de como se presenten. Esta Cámara é sorprendente. Antes de coñecer os presupostos do Estado, a resposta é votar non. Poderían vostedes absterse, poderían vostedes dicir miraremos na seguinte sesión. Non, o que queremos facer nesos presupostos é para o 56% dos galegos incrementar por riba do 0,25, é dicir, para o 56% dos galegos incrementar no entorno do IPC e para o 10% dos galegos que están pagando imposto da renta coas pensións, o 70% xa non o pagan, baixarlle os impostos. Señor Leiceaga, agora seguro que vostede me pode explicar por que vostedes conxelaron as pensións no ano 2011. Remate. Verdade que vostede no ano 2011 non faría a pregunta que vostede acaba de formular? Mais nada, moitas gracias, señor presidente.
Réplica, señor Fernández Leiceaga. Señor Núñez Feijóo, vive vostede demasiado aceleradamente, porque ainda non votamos as PNLs. Non sei se sabe. Vamos votar hoxe. E teñen vostedes a oportunidade de transaccionar con nós a nosa emenda, que o que di é que presente o Goberno un orzamento, o Goberno do Estado presente un Goberno ao Congreso dos Diputados que recolla boa parte das cousas que lle estamos demandando. Entre elas a revalorización automática das pensións e un compromiso de investimento para Galicia de 1.300 millóns de euros. Pacte vostede con nós esa PNL e votamos a favor. Pero o que non nos pode pedir é que apoyemos un orzamento que descoñece todo o mundo porque ainda non foi aprobado polo Consello de Ministros e que o que temos a impresión é que vai supoñer un recorte sustancial nas pensións da maior parte dos pensionistas, con unha revalorización do 0,25%. Non nos pode pedir eso. E, señor Feijóo, das plazas de residencias non nos dixo cantas hai de titularidade autonómica nestes momentos. Doulle a cifra que nos facilitaron na súa resposta: 1.397 plazas. 1.397 plazas. É o que di a Xunta oficialmente na súa resposta. 1.397. Pero iso non é o importante. O importante é que vai facer. Desde hai 13 meses que prometeu esas plazas de residencia, resulta que no orzamento deste ano non hai ningunha plaza máis, excepto a ampliación en Cercedo Cotobade. Non hai ningunha outra referencia no orzamento do ano 2018. E os maiores sin recursos dependen do seu patrimonio ou dos familiares para poder pagar as plazas de residencia privada, que son as únicas disponíveis e que están moi por encima das súas pensións. Por eso, para evitar ese impostos maiores non declarado que vostede ten con esa política de residencias, temos que chegar a un acordo, e o que lle pido é que presione ao señor Rajoy para que acepte a revalorización de todas as pensións e cree un marco no Pacto de Toledo adecuado que permita soster o sistema de pensións público a medio e longo prazo, que impulse un plan de construción de residencias con 50 millóns cada ano. Por certo, esa décima de endevedamento que o ano pasado non iban a usar e ao final usaron, este ano permitiría construir esas 900 plazas de residencia a 7, manter ese esforzo 4 anos e impulsar rapidamente unha concertación adicional de 1.000 plazas, o que significa 12 millóns de euros ao ano para baixar a lista de espera rapidamente e para atender as necesidades daqueles que teñen menos recursos como pensionistas. Iso é o que ten que facer, señor Feijóo. E agora non me veña a decir que non sei que pasa no ano 2011. Fíxese, o goberno Zapatero, a revalorización das pensións superou moi ampliamente todo o que fixo o goberno Rajoy nos últimos 5 anos. Moi ampliamente. Moi ampliamente. E iso é o que hai que facer e o que hai que medir, señor Núñez Feijóo. Moitas gracias. Señor Fernández Leiceaga. Peche desta pregunta, señor presidente. Moitas grazas. Señor Leiceaga, dado que vostede defende o señor Zapatero, eu simplemente vou explicarlle aos galegos o que fixo o señor Zapatero. O primeiro que fixo o primer presidente do goberno de unha democracia española é congelar as pensións. Primeira decisión. A segunda decisión foi aumentar a idade de xubilación de 65 a 67 anos. E o terceiro, incrementar o período de cálculo das pensións de 15 a 20 anos. Comprenderá vostede que todas estas medidas de política económica eu non as vou a criticar, pero dende logo vostede comprenderá que se isto realmente é o que se sinto orgulloso o Partido Socialista, pois con todos os respetos, menos mal que non o fixo o Partido Popular. Sabe por qué, señoría? Porque daquela había políticos que se tomaban en serio as pensións. E había políticos que discutían as pensións no Pacto de Toledo. Debería vostede escoitar o que dixo o seu compañero Almunia onte, que algo de pensións debe de saber. Se o escoita vostede agora, a súa intervención diría: este señor non é daquel Partido Socialista que se tomaba en serio os asuntos de Estado. Sí, señor Leiceaga, lamento decilo, pero na súa intervención os asuntos de Estado vostede non está tomando en serio. Non está tomando en serio porque vostede oculta que cando o IPC baixaba, a pesares diso as pensións seguían subindo, modestamente, sin dúbida. Pero no ano 2014 o IPC baixou 1 punto e as pensións suberon 1/4. E no ano 2015 o IPC foi 0 e as pensións seguiron subindo 1/4. E no ano 2013, señoría, o IPC subiu 0,30 e as pensións subiron entre un 1 e un 2%.
Todo isto, por que o Partido Socialista oculta a Cámara? Que a pesar de baixar o IPC, as pensións seguiron incrementándose, aínda que fora un cuarto de punto. Por que oculta a Cámara, señoría, que nos deixaron por cada un pensionista que se ingresaba, había 7 parados máis cada día? Por que, señoría? Cando nós chegamos ao goberno foi o contrario, por cada pensionista hai 6 empregos máis. Esa é a política das pensións. Esa é a política para mirar os galegos a cara e os ollos e non enganalos, señor Leiceaga. E vostede non os debe de enganar, non os debe de enganar, señor Leiceaga, porque as pensións é un tema moi serio e o Partido Socialista, ata que chegou o señor Sánchez, era un partido moi serio coas pensións. E lamentablemente agora xa non o é, e o lamento, porque creín que vostede aínda participaba da cultura socialdemócrata de un partido que foi clave para manter as pensións en España. Lamentablemente, señorías, con vostedes cada día se pode falar de menos. Si por cada novo pensionista, cando vostede apretaba o botón de sí os presupostos, se perdían 7 empregos, e agora por cada novo pensionista se crean 6 empregos en Galicia, vostede non cree que o que estamos facendo é xustamente viabilizar o sistema de pensións? Señor Leiceaga, non debe vostede de intoxicar os galegos dicindo que os galegos, por ser de Ourense e Lugo, cobran menos pensións que o resto. Sabe vostede que iso é impropio de un economista como vostede. As pensións non teñen nada que ver co territorio, señor Leiceaga. As pensións teñen que ver coas cotizacións da xente viva onde viva. E creo que iso non o merecen os galegos de boa fe, señor Leiceaga. Señor Leiceaga, con todos os respetos, a mí non me importa falar de pensións, ao contrario. Creo que hai que subir as pensións en torno ao IPC, as pensións máis baixas e as pensións de viudedade. E iso é o 56% dos galegos. Creo que hai que baixar o IRPF nas pensións. O 70% dos galegos xa non o pagan e agora será o 80% dos galegos os que non o paguen. No ano 2018, señoría, para a maioría dos galegos subirán as pensións en torno ao IPC. Esa é a resposta. Haberá outras pensións moi altas que non van a poder subir de acordo co IPC. A vostede lle parece que as pensións moi altas, que están por riba do salario medio que están cobrando os galegos en activo, deban de subir? Parécelle esa proposta para garantir a viabilidade das pensións? Señoría, o mundo ao revés. Nós estamos tirando polas rentas baixas e medias e vostedes polas rentas altas. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor presidente. No, espera. Maribel, por favor. No, por favor. Espere, que estou con dúas cuestións. Porque vou a ler unha declaración institucional e quero que estén presentes... pero ese é para avisar que me gustaría que estuveran a xente que se ven en representación dos colexios. Solo lle pido eso. Sí. Señor Leiceaga. Delle voz ao escano. Sí, o artigo 77.2 antes invocado é para facerlle entrega tamén dun documento, neste caso do Ministerio de Sanidade e Seguridade Social, no que figuran que as pensións medias en Lugo e en Ourense están por debaixo dos 700 euros. Xa valorarei eu a lectura, gracias. Gracias. Pasa nada, está contemplado no regulamento, señores. Tranquilidade absoluta, non pasa nada. Bueno, por favor, vamos a ler unha declaración institucional e agradezco a sensibilidade de todos os grupos para aceptar a proposta que onte se formulou. Silencio, por favor, é unha declaración que creo que debemos de prestar atención todos. Hoxe, 21 de marzo, ao celebrar o Día Mundial da Síndrome de Down, o Parlamento de Galicia súmase á petición da Asamblea Xeral das Nacións Unidas de cara a incrementar a concienciación pública respecto á realidade e ás necesidades das persoas con esta alteración xenética. O Parlamento de Galicia anima o conxunto das institucións públicas, entidades e organizacións privadas e a sociedade civil en xeral a esforzarse de cara a mellorar a calidade de vida das persoas co síndrome de Down, nomeadamente en materia de atención á saúde, atención temperá, ensino inclusivo, inserción laboral, investigación, exercicio de dereitos, en especial garantir o seu dereito ao sufraxio e igualdade de oportunidades. Recordamos que a esperanza de vida das persoas co síndrome de Down
se multiplicou prácticamente por 5 dende o comezo do século XX. Un dato esperanzador que ao tempo certifica a enorme utilidade das medidas encamiñadas a mellorar a calidade de vida destas persoas. Con todo, e pese ás melloras rexistradas, segue resultando imprescindible apostar por medidas inclusivas orientadas a facilitar a inserción laboral e a estimular a autonomía destas persoas, obxectivos para os que a blindaxe dos recursos públicos resulta determinante. Desde logo, a aposta deste Parlamento é firme e non terá marcha atrás. O Parlamento de Galicia expresa o seu recoñecemento a todos os colectivos e organizacións que traballan no ámbito de atención e promoción das persoas coa síndrome de Down e insta o conxunto da sociedade a implicarse activamente para superar hipotéticos prexuízos e vencer as disfuncións actuais. Moitas gracias por a súa atención.